con el sexo. Con el tema este del sexo. Póñome nervioso cando falo destas cosas, debe ser pola pouca práctica. Pero teñen un problema co sexo. Vos sabedes quen é... Vamos a ver, sabedes quen é David Duchovny? Era o tipo este que facía unha serie que eu pensaba que era porno, pero non. Expediente X. Era unha serie de extraterrestres, xa o dice o apellido do tipo. David Duchovny. Non? Bueno, pois é chiste malo, é verdad, vou non apuntar para borrar, isto xa non vou contar. Bueno, pois o David Duchovny ten unha serie agora en Estados Unidos que se chama Californication. Esa sí que é porno, vale? Entón, o tipo, cando acabou a segunda temporada da serie, dixo: ui, que mal, teño que ingresar nun centro de desintoxicación porque son adicto ao sexo e sufro moito. Fillo de puta. Que huevos tes? Porque David Duchovny, vamos a ver, vos imaginades aí o David Duchovny ali en California, tirándose unha californiana destas que van a cámara lenta en bikini pola playa, así. Bueno, pois imaginade que están aí no tema do acto, aí, moi ben, no tema do acto sexual, é o tipo así. Vouche tocar unha teta. Fillo de puta, David Duchovny. Uns aquí a dúas velas e ti vou quitar as gafas que non vos oigo. Teñen un problema cos sexos estadounidenses. Sí, porque aquí en España, aquí en Vila de Cruces, aquí o que fode moito. É un macho, sí ou non? Sí ou non? Sí. En Estados Unidos é un enfermo. É así, sonche así. Ahora está de moda en Estados Unidos a píldora anticonceptiva para os homes. De entrada é extraño, non? Como pode funcionar? Pois isto funciona así. Tienes un home, normalmente, tomas a pastilla e os espermatozoides volvense vagos, non? Están así. Eu hoxe non vou. Voume quedar vendo Perdidos, que me mola. Paso. Eu non quero que os meus espermatozoides se volvan tontos ni se volvan vagos. Eu quero que sexan uns deportistas de élite. Non quero que vayan por aí pola vida. Espera que vou. Non me vou caer. No, eu quero que sean como esos tipos que fan salto de esquí, non? Atención, señores e señores, se va a producir la eyaculación. 3, 2, 1... Hola, yo! Que pasa, Mike? Teño medo! Dice, ¿por qué? Esto toda cámara lenta, Porque me vou a estrellar contra un pezón. Claro, hai xente para todo. Hai xente para todo. Eu non digo nada, Cada un cos seus gustos. Ainda ten as orellas tapadas, impresionante. Sigue. Moi ben. É que unha rapaciña así pequena está con as orellas tapadas. Non aprendes desto nunca, Hasta que cases. Bueno. Sí, no, teñen ese problema. E sabedes por que teñen un problema cos sexos estadounidenses? Non digo americanos, porque hai diferencias. Os estadounidenses teñen un problema co sexo e con todo en xeral por culpa das películas. Pero non das películas estas de Hollywood que contaba Sergio, dos efectos especiais e das novas tecnoloxías. Non, das películas de sobremesa americanas dos domingos pola tarde en Telecinco Antena 3. Esas películas son as causantes de todos os males da humanidade. Eu estive estudiando, hai 4 tipos de películas americanas de sobremesa dos domingos pola tarde en Telecinco Antena 3. Na mesma cadena, cambias en Telecinco Antena 3, están botando a mesma, Bueno, pois son as pelis americanas de sobremesa da violada, as pelis americanas de sobremesa do neno secuestrado, as pelis americanas de sobremesa do high school e as pelis americanas de sobremesa dos suicios. Vale, entón vamos a estudialas con calma. As pelis americanas de sobremesa da muller violada teñen por protagonista normalmente a dona, a de sensación de vivir.
Sí, sí. Entón, Donna, que pasa? Que traballa nunha gran firma de deseño, porque ali non hai albañís, nas películas non hai carpinteiros, non. Hai marketing, empresarios, diseñadores, modistas, eso. Os carpinteiros e as cousas non, deben ser inmigrantes. Bueno, pois Donna traballa nunha grande firma de moda e o xefe faille acoso sexual, que ven sendo algo así como tapas orellas. Vale, e a tía fai... Vale, entón ten pesadelos. Ten pesadelos. E como son os pesadelos americanos? Unha merda. Porque mira, está así a tipa envolta nas sábanas. Por certo, que as sábanas americanas, isto teño que contalo, porque eu fui ali a Nova York precisamente para ver eso, As sábanas americanas e as mantas teñen a forma da peza chunga do Tetris. E vou vos contar por qué. Se vos fixades ben nas películas, fixades cando están o tipo e a tipa despois do tema, está a tipa tapada hasta aquí e o tipo tapado solo hasta aquí. Como huevos fan eso? Porque ten esta forma. Xa está preparada para que o tipo enseña a chocolatina e a tipa non enseña o que todos queremos ver. Entón, logo está o tema, a tía que dice, están en bolas na cama, están desnudos, están desnudos na cama. Entón a tía dice, vou ao baño e levas a manta inteira, que se me vai a enfriar. Faiche falta? Que? E dice a tipa, non, que me están grabando, joder, que isto é unha película. Bueno, pois as mantas son así. Bueno, pois Donna, de sensación de vivir, está envolta así na súa manta, está así, e os pesadelos son así, e de repente botas así para arriba da cama, sudando, chorando. Pero a ver, alguna vez vos tivechedes un pesadelo que vos pasara eso? Son uns merdas, joder. Non valen para nada, son de mantequilla, son de cacahuete, que é o que toman ali. Son uns merdas. Bueno, pois Donna, que pasa? O argumento da película basicamente que a tía ten pesadelos e ao final o tipo a viola. E xa está. Títulos de crédito, salen as letras para arriba, acabouse. Anuncios e ven o té. Bueno, pois é así. Bueno, as pelis americanas de sobremesa do neno secuestrado teñen por protagonista normalmente a familia modelo, que está o pai, que é un gran empresario do stock option, o broker, ou non sei que, do Wall Street, e logo está a muller, que foi unha ex modelo da hostia, que está 50 anos, que está ben boa, tal e cual, con mandil, facendo as tartaletas, e logo está a filla maior, que suele ser Donna de sensación de vivir, que é macarra, non? E ten un novio que ten unha moto Harley e quérense fugar a ser felices en Los Ángeles. E logo está o rapaz pequeno, que se suele chamar Little Timmy, pequeno Timmy, chamas así, e o tío único que fai é batear. O que lle gusta é batear. Entón, a escena sempre igual, está aí o pequeno Timmy co bate na man, é máis grande que ele, vai así, e mira para a grada e ve que non está o pai. Entón ponse triste, strike 1, placa, falla, strike 2, falla, strike 3, falla. Pequeno Timmy, a puta calle. Vaite do equipo, eres un repudiado da sociedade. E o tío vais así pola rúa, ai, soy un friki, vai sufrindo pola calle. Entón aparece unha furgoneta negra con os tipos encapuchados de negro, meten unha furgoneta, secuestraron. Bueno, montase un Cristo, la Virgen de la Macarena, ali toda a policía, o FBI, a DEA, EA, UAH, NAE, todo Dios ali metido cos traxes, teñen todos siglas, FIFA, eu que sei, ali había de todo, Revolution, bueno, de todo había ali. Estaban todos ali metidos na casa do pai, porque dice, hostia, dice o pai, ai, se en lugar de estar no traballo estivera vendo o meu fillo xogando o béisbol, isto non teria pasado, vou deixar o meu traballo, bueno, xa, boas horas. Entón, que pasa? Que aparece Chuck Norris. Aparece Chuck Norris volando. Ven volando, sí, as súas barbas e tal, co seu traxe vaquero, o seu gorro e tal, chega, que carallo pasou aquí? Pua, empeza a hostias con todo Dios, joder, que somos os do FBI. Entón, que pasou? Que secuestraron o meu fillo, pequeno Timmy. Ai, me cago na hostia, porque non estabas vendo batear, non? Ai, eu sei no todo, son omnívoro. Sei no todo. E dixo,